petaditas, ¿no? O sea, subidas un poquito más exigentes, pero el recorrido no es demasiado técnico. Moi boas, estou en Chantada para participar no Trail Heroica Sacra. Vai ser o primer trail desde setembro que fixen o Desafío Vértice, depois xa me lesionei e non corri nada. Hoxe son 23 km, 1000 positivos máis ou menos. Xa fixen este trail o ano pasado, deixo-vos o vídeo por aí se queredes recordar. Vamos a ver que tal nos sai, intentaremos mellorar un pouco do ano pasado porque o percorrido máis ou menos é o mismo. Entón, nada, xa quedan 13 minutos para salir, bastante xustiño xa, cantar un pouquiño e esperemos que non chova, sobre todo eso. Vamos alá. espectacular baixada, casi deixo os dentes.
5 km 400 en a ritmo de 5:21. De momento bastante rápido e con moi boas sensacións. Vamos. Casi o fogo. Ánimo que se está ahí. Hasta la arriba hay que ir. Se viste o vídeo do ano pasado, temos chegar ao avituallamento, onde casi me equivoco de recorrido. Grabando un paraíso. Sí. Vas sobrado, llevas una mano libre, cabrón. Seguimos de frente. Era broma. Se supese nadar, igual remontaba río arriba. Íbamos polo kilómetro
9.200 vou dar parte xa porque creo que o kilómetro 10 me vai pillar baixando e necesito ver onde piso. A 6.25 non sei canto tempo levamos subindo, pero creo que nunca sudei tanto entre a carreira da semana pasada en Carnota e esta, vou quedar no chasis. Levamos 59 minutos, casi unha hora de camiño. Esta debe ser a parte nova que anunciaron en Podcast Tortuga, que non deixaban subir por un zigzag máis para arriba e vamos a atravesar unha carballeira. Casi me gusta máis por aquí. Se vides algunha edición por esta baixada a tubillos fuertes, non sei como non trocei un tubillo. Frena. E non veo baixo se está a belesar onde se fai o intercambio de relevos máis outro avituallamento. La voy. ¡Buenos días! ¡Opa! Miguel, que conozco ahora personalmente. Puto callo, veo todas tus grabaciones. Eres un puto crack. Gracias por venir de nuevo. Disfruta, ¿eh? Gracias. Dios, que me veo esa agua por encima. Pues nada, kilómetro 11,5. Moi boa sensación, así que a seguir. Espectacular.
Debeu pasar un huracán por aquí. Xa vamos polo kilómetro 17 a 6,55 de media e as pernas xa empezan a ir xustiñas. Quedan 6 kilómetros. Necesitaba comer. Parecía que levaba o demo no corpo. Había aí uns ruidos que salían do estómago que non eran meus. Solo pasa la subida. Gracias. Wow. All right. Identificáis que seguramente seáis los más rápidos. 143, GoPro. El poco sabe de lo que se habla. Ven aquí, ¿cómo te llamas? Miguel, Miguel, ¿de dónde vienes?
Desde Vedra. ¿Qué pasa? ¿Que tienes canal de YouTube? ¿Tienes redes sociales? ¿Qué tienes? De todo. Pues venga, dínosla para nosotros suscribirnos ahí. En Miguel Iglesias trae Robo 70, están todos los vídeos. Oye, Miguel, al final nos gusta porque documentas un poquito la vivencia. ¿Cómo te ha ido en tu experiencia en esta Heroica Sacra, tercera edición? Pues moi ben, levo desde diciembre parado, porque fai un mes, as sensacións foron espectaculares, así que ¿Objetivo cumplido entonces o venías a apretar hoy a ver cómo te encontrabas? nada, objetivo cumplido. ¿Vienes de? Desde Vedra. Enhorabuena, tío. Gracias. Ahí está, sí señor. Pois ata aquí o que foi o trail Heroica Sacra, con victoria para José Canda en 2 horas 1 minuto e 13 segundos e Rosa María Araújo en 2 horas 39 minutos e 5 segundos. En canto ao meu resultado, acabei 10º e 7º da categoría con un tempo de 2 horas 31 minutos e 32 segundos, a un ritmo de 6,49 o quilómetro. Obxectivo máis que cumprido, xa que mellorei o tempo do ano pasado en 43 minutos e 54 segundos, aínda que hai que ter en conta que daquela xa andaba medio lesionado. 2 días antes correra a nocturna de San Xoán de Vigo e acababa de chegar da viaxe das Azores. As sensacións este ano foron espectaculares, facía moito tempo que non corría tan ben e sobre todo disfrutando tanto. Non sei que foi o que me pasou, pero estaba a tope. Igual ao levar tanto tempo sen correr polo monte puido ser a causa, xa que tiña moitas ganas de volver e creo que se notou. Fun correndo nas subidas e sobre todo baixando, ia moi cómodo, sen o medo que acostumo ter de caer. De feito, no vídeo vese como case caio 2 veces e tamén como case torzo o tobillo unhas cuantas veces. Unha delas noteino ben na última baixada, que non lle faltou nada para quedar ali. Puiden quedar un pouco mellor, pero tiven que parar no avituallamento para comer porque ou comía ou me ia dar unha volta. Creo que ata o 7º ou 8º da xeral podía chegar, pero non me ia cambiar nada no posto da categoría. Tamén che digo que se chego a saber o posto no que ia, posiblemente non o houvese parado. Outro punto que me puido dar enerxía foi a cea do día anterior, así que xa sabedes, se queredes rendir a tope, o día antes un bo churrasco e non vai haber monte que se vos resista. A contraparte de ir a tope é que muscularmente non estaba preparado e botei 4 días baixando as escaleiras marcha atrás. Tiño os cuádriceps que nos aguantaba, estaban petadísimos e non daba feito forza con eles. De aí que a idea inicial este ano era facer a proba por relevos, xa que me ia chegar ben, pero mira, ao final, unha das mellores carreiras que fixe. O percorrido, como dixen, ia ser prácticamente o mesmo, saída dende Chantada, onde cambiou o sentido de saída e percorremos as súas rúas empedradas, poñemos rumbo ao río Asma para ir ao seu carón por unha zona rápida ata que chegamos a unhas baixadas bastante técnicas. Despois tocaría subir ata o primeiro avituallamento atravesando un dos viñedos, nova baixada para cruzar o río Miño e volta a subir por un zigzag onde viña a parte nova, atravesando unha carballeira. Rematada a subida, volta a baixar pola calzada romana ata Belesar. Dende aí tocaban sobre 4 km de subida constante ata unha pista onde xa se podía correr un pouco. Baixada facendo outro zigzag, logo subida curta para seguir baixando e pasando por outro avituallamento. Última subida para chegar a unha das adegas e xa dende aí baixar por unha das zonas máis técnicas da proba, ata a praia da Cova onde estaba situada a meta. A distancia polo reloxo foi de 22,3 km. O prezo por participar foi de 25 euros. E os puntos positivos, pois boa información da proba, sorteos entre os inscritos, ademais dos 23 km tamén había carreira de 33 km, relevos para a distancia de 23 km, trail cadete de 12 km, andaina e o día anterior trail para os cativos, a localización e entorno espectaculares, todo un privilexio poder correr por ali, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, servizo de guardarroupas, servizo de autobuses, voluntarios de 10, sobre todo eses rapaces que non pararon de animar a todos os participantes como se puido ver no vídeo, moi boa marcaxe do percorrido, con un pero, que comento despois, animación nun punto con un grupo de gaiteiros, 3 avituallamentos intermedios e algún máis para recargar auga, avituallamento final completo, festa final increíble para quedarse ali todo o día.
agasallo desta bolsa, que no seu interior traía unha lata de sidra, unha bolsa de galletas pan para canapés, a pulseira para a comida da final e esta camiseta pouco colorida. Os puntos a mellorar, o que comentaba da marcaxe. Houve un punto tras pasar a canle que era dudoso, xa que a vista cheía aos cartéis que puñía andaina larga e andaina curta e non se sabía moi ben por onde había que ir. Eu a banderilla do trail vina despois editando o vídeo e de feito creo que houve algúns corredores que nese punto se equivocaron. E o tema das duchas, que este ano non sei o motivo, pero non funcionaron, pero era un problema menor, xa que tendo o río carón, pois non hai fallo. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.